O Club de Atletismo Barbanza denuncia o mal estado da pista da Alta na Pobra. Esta situación derivou na perda da homologación da Federación Española. Que tal, saudos? O presidente de Portos de Galicia comparece no Parlamento para informar sobre a prórroga excepcional concedida a Gealsa. O proxecto presentado pola compañía contempla a renovación da cuberta da nave principal para mellorar a eficiencia enerxética e a construción dunha nova fábrica. A empresa asentada no Bodión xera na actualidade 3.000 postos de traballo directos e máis de 12.000 indirectos. A Mancomunidade do Salnés clausurou hoxe o seu curso de pilotaxe de drons con intelixencia artificial que forma parte do seu programa integrado de emprego. Tras esta formación, os 15 alumnos realizarán as súas prácticas en empresas a partir de xaneiro. A Deputación de Pontevedra incrementará ata os 1,2 millóns de euros o orzamento do Culturea Pro 2026, segundo o presidente provincial, e un 50% máis respecto ao que se destinaba no 2023. A Xunta de Goberno Provincial deu hoxe luz verde ás bases deste programa. Festa da Xuventude en pleno Nadal en Cambados. A cita vai ter lugar na praza de Alfredo Brañas o día 20 de decembro a partir das 9 da noite. Haberá música, pero tamén prometen moitas sorpresas. E 60 establecementos participarán este Nadal na campaña de Noia Histórica. Ademais dos vales de compra, vanse sortear 5 reloxos intelixentes. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Susto que levaron os veciños dun edificio situado na rúa Ulla, na urbanización O Lagar, na Pobra do Caramiñal, a consecuencia dun incendio orixinado nun dos pisos do terceiro andar. Por fortuna, non houbo que lamentar danos persoais e a rápida intervención dos equipos de emerxencia que se desplazaron ata a zona, a Policía Local e os bombeiros dos parques de Boiro e de Ribeira, provocou que non fora máis, afectando únicamente a unha das habitacións da vivenda. A mesta fumareda existente fixo que se decidira a desaloxar o resto de veciños que se atopaban nese momento no interior do edificio. Todo apunta a que a orixe do lume foi un fallo eléctrico dun deshumidificador. Operarios do Concello de Pontevedra traballan xa para avaliar a afectación da estrada despois de que onte aparecera unha fochanca na avenida Médico Ballina. Todo apunta a que o burato foi causado polas intensas chuvias dos últimos días que se sumaron ás filtracións dunha tubaxe de augas pluviais que atravesa a calzada neste punto. Hoxe os traballos dirixíronse á apertura dunha canle duns 5 metros para poder arranxar esta tubaxe. Para isto procedeuse a cortar parte dun carril da avenida incorporando un semáforo para regular o tráfico na zona para seguir permitindo a circulación en dobre sentido. O presidente de Portos de Galicia compareceu no Parlamento para informar sobre a prórroga excepcional concedida a Gealsa. A empresa, sentada no Bodión, xera na actualidade 3.000 postos de traballo directos e máis de 12.000 indirectos. A finais de novembro, Portos de Galicia autorizaba a ampliación da concesión da fábrica de Gealsa no Bodión a 75 anos. Trátase dunha prórroga excepcional motivada polo interese estratéxico deste proxecto industrial para a economía galega. A factoría, que renova a concesión ata 2067, conta actualmente con 3.000 postos de traballo e contribúe á creación de 12.000 empregos indirectos. Trátase dunha conserveira, creo que recoñecida a nivel europeo, é o número 1, en tanto con capacidade de transformación, e a nivel mundial a quinta. Ten hoxe unhas instalacións en Bodión, no municipio de Boiro, de 65.000 metros cuadrados. Como sabemos todos, se trata da fabricación de conservas de atún por excelencia, con datos de emprego pois máis de 3.000 directos, incrementándose un 11% interanual, e que se pode falar dun emprego indirecto alrededor dos 12.000. Ben coñecido na comarca de Barbanza, pero que chega máis alá da estrictamente esta comarca.
O proxecto presentado por Gealsa contempla a renovación da cuberta da nave principal para mellorar a eficiencia enerxética, así como a construción dunha nova fábrica. Tamén está prevista a reconstrución dunha nave incendiada anos atrás, polo que o investimento total ascenderá aos 8 millóns de euros. Un investimento posible grazas ao incentivo que supoñen as condicións de seguridade xurídica que aporta a nova concesión, evitando a deslocalización das industrias. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, trasladoulle a Augas de Galicia algunhas das necesidades que presenta o municipio en materia de abastecemento e saneamento. Foi no transcurso dunha xuntanza mantida co seu director, Roi Fernández, na que tamén estivo presente o concelleiro de Auga e Saneamento, Vicente Reiriz, e varios técnicos municipais. Dende o Concello amosaron interese polo estado da tramitación da regulación da concesión de captación do río Sieira, iniciada xa en agosto de 2020. Unha actuación moi importante para o municipio, xa que posibilitaría diminuir o volume de auga que se recibe do punto de captación do río Ulla e, polo tanto, os custos do servizo. Na reunión tamén se puxeron en riba da mesa futuras melloras a acometer na EDAR e nos bombeos para a optimización deste importante servizo. Na mesma tamén abordaron a situación dos ríos no municipio, especialmente o de Artes, cuxo caudal desborda en episodios de chuvias intensas, polo que dende o Concello lle solicitaron a súa colaboración para acometer a súa limpeza integral. O Concello de Boiro aproba a oferta de emprego público correspondente ao ano 2025 mediante a que se convocan un total de 9 prazas, 5 de persoal funcionario e 4 de persoal laboral. Entre as prazas de persoal funcionario que se van convocar hai unha de director pro Centro de Información á Muller, un técnico de patrimonio e 2 administrativos. En canto ao persoal laboral, vaise convocar unha praza de conserxe, unha praza de oficial de emerxencias, un oficial fontaneiro e tamén un auxiliar de policía. Ademais destas novas prazas, están pendentes de convocar procesos selectivos correspondentes ás OPE de 2023 e 2024 que comezarán a publicitarse de cara a comezos do ano 2026 para a cobertura progresiva das prazas vacantes. A Mancomunidade do Salnés despediu hoxe un novo curso do seu programa integrado de emprego. Desta volta, a iniciativa permitiu a 15 alumnos titularse en pilotaxe de drons con intelixencia artificial. Tras esta formación, os participantes realizarán as súas prácticas en empresas a partir de xaneiro. Unha oportunidade, din dende o organismo comarcal, para conseguir a súa inserción laboral. 15 novos titulados en pilotaxe de drons con intelixencia artificial xa están listos para entrar no mercado laboral. É moi diversificado porque ahora todos os sectores teñen drones, entonces pois hai xente que traballa nos eólicos, hai xente que traballa en vigilancia coa nosa empresa, por exemplo, están traballando en seguridade privada, facendo vigilancia en parques de bateas. Hai outros alumnos que andan por aí por Europa en outro tipo de empregos, por exemplo, inspecciones de infraestructuras lineales como as vías de ferrocarril, pois, ou os tendidos eléctricos, ese tipo de traballos. Cada sector ahora mesmo ten o seu dron específico. Hoxe a Mancomunidade do Salnés clausurou unha nova edición deste curso enmarcado no Plan Integrado de Emprego. O alumnado recibiu a certificación oficial outorgada pola Axencia Estatal de Seguridade Aérea, acreditándoos para operar drons de xeito profesional. Van a ser profesionales do sector aeronáutico, que é un sector moi regulado e ten moita normativa que cumplir. Polo tanto, hai que estudiar moito, eles xa fixeron. Os 15 alumnos teñen a titulación, a básica teñen xa superada, algúns están en trámite co título superior e outros xa teñen o título superior aprobado. Entonces, pois, o que máis se aprenden é manejo, parte práctica de pilotaje, e, sobre todo, moita legislación e moito trámite administrativo. A partir do mes de xaneiro, os alumnos terán a oportunidade de realizar prácticas en empresas, un trampolín para acceder ao mercado laboral, aínda que algúns deles xa teñen programadas entrevistas de traballo. Esto es una formación que cuesta un dinero, además, si la haces fuera de esta propuesta, entonces, bueno, es de valorar y es una oportunidad muy buena. Bueno, pues yo, por ejemplo, ya tengo una entrevista con una empresa de mantenimiento de parques eólicos y tal, entonces ni siquiera hemos acabado el curso, o sea que, a ver, esto es una oportunidad muy buena porque realmente no todo el mundo ahí fuera tiene esta titulación
y menos el STS, que es la más alta. Este curso é un exemplo máis do éxito do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. As formacións escóllense con coidado, buscando aquelas que teñen máis demanda. Saber cales son as tendencias e, sobre todo, localizar esa formación tan necesaria para os distintos sectores e para a comarca no seu conxunto. Creo que se está conseguindo ese obxectivo, por iso se fan estas formacións, se seleccionan estas formacións para que teñan ese éxito, non? E aparte, o Plan Integrado de Emprego, cando falamos do inserción laboral dun 80-90%. Unha formación moi interesante, cunha amplia salida laboral e con moitísimas aplicacións futuras que se poden ir integrando. Falábamos tamén incluso de inteligencia artificial que poden ir integradas na formación de control de drones e dar aínda máis aplicacións das que estamos vendo. A 14ª edición do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade engloba 34 cursos. Conta cunha chega de 220.000 euros da Xunta de Galicia, que se completa con 37.000 que aportan os concellos que forman parte do ente comarcal. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos desa festa da xuventude que va a organizar en Cambados en pleno Nadal. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Club de Atletismo e Deportes do Barbanza denuncia o precario estado en que se atopa a pista de atletismo da Alta. A falta de mantemento nunha instalación que conta xa con máis de 3 décadas implica moitas limitacións para o seu uso, supoñendo mesmo un risco para os deportistas que alí adestran. Fochancas, desniveis, maleza e todo tipo de atrancos poñen en serias dúbidas a operatividade da pista de atletismo da Alta na Pobra. O Club de Atletismo e Deportes do Barbanza leva tempo denunciando o mal estado da instalación. Pois ahora mismo a pista derrítese, de fai 4 ou 5 anos, a partir de abril a setembro co calor non nos podemos sentar, non podemos facer exercicios porque se derrite a facer movimentos, giros en ela. Ten furados por moitos sitios da pista onde facemos salidas, facemos saltos. As zonas de lanzamentos non están en condicións os cementos para facer os lanzamentos adecuados. A zona de saltos, as tablas de batida están fundidas pola antigüedade que teñen. Temos que andar a variar as situacións da pista, onde pode entrenar dunha forma, de outra. Cada día temos que encontrar situacións diferentes. Ademais de limitar o seu uso e impedir adestrar con normalidade, o mal estado da pista pon en risco a seguridade dos deportistas, posto que presenta un maior índice de lesións. Non é a primeira lesión que teñen algún dos atletas, porque é o que acabamos de falar. Ao ter furados na pista, as tablas de batida estar deformes, e os rapaces e os atletas de élite a entrar a grandes velocidades poñen un pé, pois moi fácil ter un esguince de rodilla, un esguince de tobillo e incluso chegamos a ter roturas fibrilares, rotura de meniscos, é dicir que é algo grave. Dende o club atribúen esta situación o escaso mantemento da pista inaugurada hai xa 31 anos. Esta situación derivou unha perda da homologación por parte da Federación Española de Atletismo. Oficialmente en noviembre deste ano, perda a homologación, que son 10 anos desde 2015, e agora o que nos encontramos é que as marcas oficiales de cara a campeonatos nacionais e campeonatos internacionais, desde o Comité Nacional de Competición, non van a estar aceptadas. A pesar das numerosas peticións realizadas ante o Concello de quen depende o mantemento da instalación deportiva, aínda non tiveron resposta ás súas demandas. Non reclaman unha ampliación nin unha actuación ambiciosa, senón un mínimo mantemento para facer operativas unhas instalacións que usan a diario un cento de persoas e nas que adestran deportistas de élite. Levamos todos os anos falamos prácticamente cada mes, mandámoslle fotos, vídeos de como está a instalación, en cada situación, o que nos ocurre, como está o mantenimiento, e prácticamente non temos respostas. Non vemos que haya cambio, non se fai nada, non se limpa, non temos empleados de mantenimiento na instalación, necesita o arreglo que é urxente, aínda que sean parches para poder seguir o día a día, falta pintar, falta limpar, falta arreglar as zonas de lanzamentos, falta arreglar as zonas de saltos, que nós día a día usamos máis de 100 personas cada semana.
En Vilagarcía, entre tanto, cifraron hoxe nuns 4 millóns de euros o investimento que vai destinar o Concello ás instalacións deportivas municipais. Un gran esforzo económico, dixo o alcalde, que supón a xestión por parte do Concello, tamén das distintas achegas que proceden doutras administracións. Esta mañá fixeron balance da trintena de proxectos que xa están en marcha ou arrancarán ao longo do 2026. Entre eles, resolveránse demandas históricas como a ampliación da piscina Celestino Brianes ou a reforma do pabillón de Bamio. Ao mesmo tempo, avanzaron outras melloras como a renovación do pavimento do Ximnasio Municipal de Fontecarmoa, un novo módulo de vestiarios para o campo de Faxilde, gradas para os pabillóns de Faxilde e Carril ou máis asentos para o pabillón Sara Gómez para ampliar a súa capacidade. Somos unha referencia esta cidade en deporte. Este ano 2026 pois non vai a ser unha excepción. Se van a resolver cuestións históricas, como xa avancei, por exemplo, como esa culminación da ampliación da piscina Celestino Brianes ou a reforma tamén do pabillón de Bamio, polo que se leva esperando tamén tantos anos, pero non van a ser a única acción que se acometa en materia deportiva, sino que van a ser moi preto de 30 accións que se van a cometer en materia de deportes. En máis asuntos, un club de lectura feminista vai percorrer as parroquias e barrios do Concello de Pontevedra. Chámase O Sofá Violeta e na súa primeira edición incluirá 8 lecturas e un encontro con 7 das autoras galegas. Abordarán a maternidade, a saúde mental, a soidade, a perda ou o impacto da pornografía. Favorecer un encontro, un espazo íntimo onde nos sintamos seguras, onde poidamos desconectar, falar, discutir, debatir, en definitiva, tratar temas que nos incumben ou que teñen unha relación moi persoal con todas nós, para poñer en marcha este sofá violeta. Un sofá onde sentarnos, un sofá onde explicar, un sofá sobre todo un espacio onde nos sintamos a gusto, onde falemos de nós, do que nos acontece. Cada lectura comentarase nas asociacións participantes para culminar despois cun encontro coa autora da obra. A iniciativa xorde dunha proposta do Consello Municipal da Muller. O percorrido deste sofá violeta comezará na Asociación Veciñal de Bora, primeiro colectivo en propoñerse para acollelo. Tamén amosaron o seu interese en participar o Castelo de Ponte Sampaio, a Asociación de Veciños Eduardo Pondal, Tres Pendentes de Xeve e a Marinda de Mourente. As persoas e entidades que queiran sumarse poden facelo a través de igualdade.pontevedra.gal ou apúntate.pontevedra.gal. A Deputación de Pontevedra incrementará ata os 1,2 millóns de euros o orzamento do Culturea pro 2026. Segundo o presidente Luís López, supón un 50% máis respecto ao que se destinaba no ano 2023. A Xunta de Goberno Provincial deu hoxe luz verde ás bases deste programa, polo cal a Administración pon a disposición de asociacións e entidades locais menores da provincia a posibilidade de financiar actuacións de grupos e artistas culturais ao longo de todo o ano. López lembrou que cada entidade pode solicitar unha actuación do catálogo formado por propostas de numerosas disciplinas. A relación de grupos pode consultarse na web da Deputación. Ademais, as entidades poden solicitar as actuacións durante todo o ano 2026, mentres Culturea siga tendo crédito disponible. O único requisito é que a petición se rexistre como mínimo 15 días antes da celebración do espectáculo. Os grupos e artistas recibirán da Deputación un importe de entre 200 e 800 euros. Culturea, no ano 25 financiamos máis de 3.500 actuacións en toda a provincia e iso é o noso obxectivo, que a cultura chegue a todos os recunchos de Pontevedra. Por iso, aumentamos o crédito do 25 para o 26 e iso hai que sumarlle que Cultura recibe 5,9 millóns de euros no 2026 nos orzamentos que entrarán en vigor o 1 de xaneiro.
Os deportistas de Ribeira seguen acadando éxitos a nivel internacional. A Corporación Municipal ofrece unha recepción aos recentes medallistas europeos. Eizan Calo vén de proclamarse subcampeón na Copa Europea de Patinaxe Artística e xunto coa súa irmá acadaron a medalla de bronce por parella. Nesa mesma categoría, os ribeirenses Álvaro e Alicia Castiñeiras foron ouro europeo. Por outra banda, no eido do taekwondo, a Inara Piñeiro converteuse en bronce no Campeonato Europeo de Cadetes, celebrado recentemente en Grecia, e tamén acadou o ouro por clubes en España. Con tan só 11 anos xa conta cun amplo palmarés, posto que xa foi campeoa de España cadete. Proposta para esta fin de semana, durante 2 días, este sábado e o domingo, os afeccionados ao mundo da camelia terán unha cita en Boiro coa celebración da 21ª edición da exposición da camelia Sasancua e outras. A cita desenvolverase como de costume no local multiusos do Mercado Municipal. As actividades arrancarán este sábado pola tarde ás 5 coa plantación dun exemplar de camelia no Pazo de Goiáns para a continuación xa nas instalacións do mercado proceder ao acto inaugural. A mostra estará aberta o sábado dende o acto inaugural ata as 8 da tarde e o domingo en horario de mañá e de tarde. Pola mañá de 11 a 2 e pola tarde de 5 a 8. Durante toda a fin de semana haberá tamén unha exposición de Rosa Crespo titulada Pintando e desfrutando entre camelias e tamén postos de artesanía. Na mostra participarán un total de 33 expositores de Galicia, Asturias e tamén de Portugal que completarán un total de 50 metros de flor onde haberá diversas variedades de camelia Sasancua. E agora imos con cousas do Nadal. Preto de 60 establecementos participarán na campaña destas festas de Noia Histórica. Ademais do sorteo de 5 reloxos intelixentes, a Asociación de Empresarios vai colaborar co Concello nun sorteo que vai repartir 3.000 euros en vales de compra. Dinamizar o comercio e a hostalería durante estas datas festivas é un dos obxectivos principais de Noia Histórica, que volverá a poñer en marcha unha ambiciosa campaña de Nadal. Os clientes que realizan as súas compras en calquera dos preto de 60 establecementos participantes entrarán no sorteo de 5 reloxos intelixentes. E este año vamos a sortear 5 Apple Watch Serie 11, valorados cada uno de ellos en 450 euros aproximadamente. La forma de participar en este sorteo es comprando en el comercio local en los establecimientos adheridos a la campaña de Navidad de Noia Histórica. En cada uno de los establecimientos os van a dar un ticket y con ese ticket vais a poder participar en el sorteo. El sorteo va a tener lugar el 7 de enero y es un sorteo online, es decir, que cómodamente cada uno desde su casa va a poder ver si la rifa está premiada o no. A Asociación Empresarial colaborará tamén co Concello de Noia co primeiro premio do sorteo do 10º, que se celebrará na Praza do Tapal. Que os 10º que non foron agraciados no sorteo de Nadal, que o que tuvo o 10º agraciado que o cambie na Lotería do Estado, pois pode introducir nunha horna poñendo os seus datos por detrás e se extraen un número de premios correspondentes aos 10º ali naquele momento, e os que salten agraciados pois terán unha serie de premios de metálico para comprar, non en metálico, en bonos de compras nas tendas dos comercios asociados. Entón, pois hai un premio, o primeiro premio de 800 euros, que é dous de 500 euros e 4 de 250. Así mesmo, Noia Histórica volverá a poñer en marcha o tren infantil de Nadal entre os días 20 e 24 de decembro para dinamizar as rúas da vila xunto coas numerosas actividades de animación que programou o Concello de Noia. Festa da Xuventude en pleno Nadal en Cambados. O Concello organiza este evento pro día 20 de decembro ás 9 da noite na praza de Alfredo Brañas. O prato principal da velada será o DJ cambadés Mabda, que estará acompañado de outros picadiscos nunha noite na que prometen moitas sorpresas e agasallos. Dende o goberno local explican que a cita busca ser un reclamo para a rapazada e mocidade en plenas vacacións do Nadal, o tempo din que se anima a hostalería local da zona. Nese sentido, fan tamén un chamamento ao consumo responsable de alcohol, reivindicando que ante todo sexa unha festa da xuventude sa e na que mande a diversión. A proposta nace con vocación de continuidade. Dará comezo ás 9 da noite, porque recordamos que ás 7 da tarde proxectamos tamén a película de San Simón, onde estará o protagonista e o director, polo tanto, pois para non solapar,
vamos á película e despois vamos á festa. Vai a estar de DJ Mabba, que é un DJ local que temos aquí, apostando pola mocidade de Cambados. Vai estar tamén Oza Aventura, que tamén son os rapaces que teñen pois unha empresa aquí en Cambados de animación. Vamos a ter ali pintacaras, con purpurina, ademais, un pouquiño de ambientación navideña. Na Praza de Alfredo Brañas, que tamén é, digamos, un dos lugares, dos epicentros da diversión da mocidade cambadesa, e esperamos que depois teña continuidade, non, nos vindeiros anos, e como ben dixo ela, pois nunhas datas como estas, que son cando dan vacacións á mocidade, aos que están estudando, pois tanto na universidade como os que están aquí nos institutos, e confiamos con que sea un día de diversión e que, bueno, esperemos que o tempo acompañe, se non teremos que pensar nun plan B que pode ser o Salón Peña. Esta tarde por fin inauguraron a aldea de Nadal de Cambados. A apertura tivo que retrasarse unha semana por mor do mal tempo que houbo o pasado venres. Está situada no Xardín de Pazo Torrado. O Concello mercou un lote de novas casetas, unha delas con tobogán, que se instalaron xunto con outros elementos de edicións anteriores, creando así un poboado que conta cuns 15 elementos e ambientación con luces. 7 casetas novas, non, ao marxen da decena de casetas que están espalladas polas prazas do centro de Cambados. Despois tamén hai uns elementos de xogo, bueno, de feito unha das casetas xa ten un pequeno tobogán, pero despois no pasillo, do outro lado do pasillo, podedes ver como temos elementos de xogo que tiñamos na aldea de Nadal pois o ano pasado ou en anos anteriores, non? Ademais tamén, bueno, vai estar disponible durante todo o Nadal os hinchables, e máis os calestri que están en Torrado. Os hinchables serán de balde todos os días de 5 a 6. E o Nadal chegou tamén a Ribadumia. A vila presume este ano dunha completa decoración, como sempre, repartida por todas as parroquias. Este ano salienta un fermoso tren de luces instalado ás portas da Casa do Concello, unha peza, ademais, a que se pode subir. O Concello ten xa en marcha unha completa programación para estas festas que se vai prolongar ata o 11 de xaneiro. Esta mesma fin de semana, o domingo ás 8, no Auditorio Municipal, temos unha desas propostas, un concerto de Rubén Simeón e a banda de música de Ribadumia. Salientan tamén outras actividades como a visita de Papá Noel e o Reis Mago, outras iniciativas musicais como o concerto Camiño Aberto de Juan Carlos Cambas e Rosaleiro o día 21 ou o concerto da agrupación músico-cultural de Ribadumia a favor de Cáritas que vai ter lugar o día 27. Así, con Nadal en Ribadumia, marchamos. Pasen boa fin de semana.